será mellor correr, porque o xigante tanto de ten un menú como a outro. Ímonos, correde! Médico. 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 Vostede é médico. Médico. Hai algún médico na sala? Como vai haber un médico se o comeu hai 3 días? De sobremesa comeu tamén ao diario. Vaya! E que pensa que vostede agora? Non o sei. O caso é que o meu señor precisa axuda de contado. Está moi maliño. E você? Con esa pinta, non será unha bruxa. Sí, señor. Pero se pensa que podo ter remedio para o seu xigante, vai dado. Hai tempo que non me lembro das receitas máxicas. E ademais, imos facer unha xuntanza de bruxas. Polo que vexo, para la veña as veñas comadres. Chincha, canto tempo. Pero esta pequena chincheta, A mesma, pero non é pequena, xa vai crecida. Esta é a súa primeira noite de bruxas. Tenta ilusión. e por que leva esa pinta? Oh, xa sabes, la xuventude de agora. Ademais, fai carreira nunha universidade estranxeira. As bruxas non andamos por aí facendo cursiños inglés. Os meus estudos céntranse nas novas tecnoloxías. E se cadra, o día de mañá entra na Citroën, porque as bruxas como a nós temos xa pouco futuro. E menos imos ter se quedamos aquí paradas. Alá, en riba, hai un xigante que xo deixan o mundo inteiro. Así que arranca coa soira. Veña. Non pode ser. O que eu dicía, xa non somos nada. Non. Motor de arranque estragado. Tren de aterraxe escachado. Depósito de combustible bota por fora. E o máis grande, hai piollos. Pero iso é normal. Hai quen ten un gato, un can. Eu teño piollos de toda a vida. Así que hai algo en este castelo que anda a mollar a palleta na miña conta. Ti! Deixa facer a fantasma e deixa en paz esta xente, que me están a botar unha man. Boas noites. Outro día vese fan menos barullo que así non hai quen pegue ollo. ¡Socorro! ¡Un vampiro chupa sangre! Príncipe delgado. Ajá. Agora de vella, a idade do pavo, non? E quen lle deu permiso para instalarse aquí? O castelo é meu. Perdoe, pero pensei que era turismo rural. Fora, fora, que isto se parece unha feira. Xa está. Que boa pinta ten.
de gran